Os rianxeiros continúan inmersos nas celebracións na honra da Guadalupe que viviron esta fin de semana algúns dos seus actos máis multitudinarios, entre eles a misa solemne e posterior procesión marítima que acadaron este ano un simbolismo aínda máis especial, ao cumprirse 250 anos da chegada da Moreniña a Rianxo. A capela da Guadalupe quedou pequena para acoller ao numeroso público que asistiu á misa cantada pola coral Abrente. A continuación, a comitiva iniciou o percorrido ata o porto rianxeiro, onde a Virxe embarcou para realizar o seu tradicional percorrido pola ría, escoltada por medio cento de barcos. Tras a fin de semana grande, os rianxeiros teñen aínda 5 días de festa por diante. Hoxe a mocidade foi a protagonista cos xogos das guadalupeñas que encheron a Praza Castelao durante toda a xornada. O xoves será tamén un día destacado para os rianxeiros co tradicional feirón mariñeiro, mentres que o venres despedirán os festexos entoando a tradicional rianxeira á luz das bengalas.